O artículo 19 da Lei de Ordenación de Transportes Terrestres dice textual e taxativamente que os precios de transporte deben contemplar sempre os costos mínimos de explotación do vehículo. Isto o dice a lei, e isto non se está cumplindo. Nosotros exiximos ao goberno que faga cumplir a lei, non só as leyes que nos perjudican, senón que se cumplan todas as leyes, as que nos perjudican e as que nos benefician. Logo existen dúas medidas concretas que son as que realmente, pois, diríamos, marcan a diferencia entre as posturas das diversas organizacións empresariais. Un é, por unha banda, os que pretenden que se establezcan tarifas obligatorias, e por outra banda, pois, temos a postura do que é a denominada Plataforma para a Defensa do Transporte, que realmente pretenden que de unha maneira o que é o estudio de custos que ten feito o Ministerio con respecto ao custo dun kilómetro, pois se convirta nun precio, digamos, mínimo que se garanta o transporte. Pedimos que un método ou sistema que permita ao transportista cobrar os costes mínimos de explotación, que son mínimos, non é para ganar nada, é simplemente para cubrir costes. Entón, o libre mercado empeza dos costes mínimos para arriba, pero dos costes mínimos para baixo non é libre mercado, é dumping. Nós de momento non, porque, bueno, Cepsa tennos que garantizar que non quedemos sin carburante, pero a pesar de todo nós temos reservas porque temos 2 tanques de gasoil, entonces, aínda que non quedemos escasos, sabemos que sempre temos outro para cubrirnos, pero, bueno, outras estacións sí que quedaron sin el. Pois ou tiñan menos tanques ou quedaron con poucas reservas do fin de semana, non sei. Nos de momento non tivemos problema ningún. Estuvemos circulando excepto o martes e o miércoles e hoxe traballamos sin problema ningún. De momento estamos traballando sin problema ningún. A verdad que despois da situación toda que temos, dos problemas xa, das dificultades que levamos tendo, sobre todo desde que empezaron as baixadas do leite, pois ahora mesmo está o tema da folga, que tamén é outro punto máis que nos sigue prexudicando, que está o leite sin recoller, que estamos perdendo, bueno, o que xa non temos, que é unha situación complicada. E nos está afectando a dúas cousas concretas e de xeito bastante importante. Unha, a recollida do leite, e en segundo lugar, e nos preocupa moitísimo tamén, a alimentación do ganado, sobre todo aquel máis intensivo que come solo, pienso, e que, por lo tanto, é fundamental para manter a súa vida. A plataforma nace en Lugo polas necesidades dos transportistas de mercadorías por estrada, pola falta de interlocución co goberno para presentarlle as nosas inquedanzas, os nosos problemas, os nosos conflitos que temos no sector, pola desasistencia durante período de máis de 20 anos de organizacións ou asociacións realmente representativas dos intereses dos transportistas españois. Os mesmos usuarios son os que crean os problemas que houbo de que moitas estacións quedaran sin carburante, igual que, bueno, en áreas como supermercados ou así, porque o fin de semana, desde o venres hasta o luns, isto foi un caos. Todo Dios viña, a que pedía cheo, foi o problema de que en moitos sitios se terminara o carburante, non porque non chegara para o que é o consumo diario, senón porque moita xente levou máis do que necesitaba, por medo á folga. O propio Ministerio nas súas estadísticas e a propia gran patronal dice que máis de o 85% do sector son pequenos e medianos transportistas, incluso autónomos. Isto é a base do social. Entón, quen representa a plataforma? Pois máis de 100.000 transportistas de toda España que están agrupados aquí como pequenos e medianos transportistas de carretera, ou sea, os camioneiros, o que falamos, os camioneiros. O que é a Federación Galega de Transportes, a FEGATRANME, está integrada na Confederación Española de Transporte de Mercaderías e, por lo tanto, forma parte desa Confederación Nacional e participa a través dela no Comité Nacional de Transportes. Por lo tanto, nos apoyamos ás negociacións que se están a levar a cabo. Como están estas negociacións en este momento? Bueno, pois creemos que retrasadas. Entendemos que a resposta do Ministerio está sendo lenta, creemos que hai que seguir traballando e insistindo e, sobre todo, exigindo ao Goberno unha actitude máis activa. É dicir, non que non podemos esperar a que estén os conflitos encima da mesa para buscar a resposta, senón traballar todo o ano para evitar os conflitos, porque hai que pensar que no resto do Estado non, pero en Galicia tuvemos un paro fai 8 ou 9 meses e isto costanos moito esforzo aos transportistas galegos. Entón, nos ahora, pois, vamos a seguir insistindo en que se traballe e se alcancen os resultados. E se non se alcanzaran todos os resultados, queremos que se siga presionando e traballando para alcanzalos. A ministra Madalena Álvarez, pois,
ponse a negociar con unhas asociacións que non son representativas, que por máis non convocaron eles o paro, e ora dan un comunicado que alcanzaron un acordo. Pero que acordo alcanzaron? Os camións que están circulando polas carreteras, ahora mismo, que os hai, que sí que os hai, son conductores asalariados, que o seu patrón lle dice: oiga, usted colle o seu camionciño e marcha e leva a mercancía e fai o que lle demando eu, porque senón se vai pa calle. Pero non son os transportistas autónomos, non son os máis de 100.000 transportistas autónomos que hai no Estado. Unha estación que está abanderada como Cepsa ou Repsol ou así, as petroleras teñen que garantizarche que non vas a quedar sin suministro. Virán con escoltas ou como sea, pero non podemos quedar sin abastecemento. Todo este conxunto de transportistas do Estado español é o que a conselleira de Ordenación do Territorio, doña María José Caride, dice que somos unha minoría, que non temos representación. É o que a ministra de Fomento, doña Madalena Álvarez, dice que somos unha minoría, que non temos representación. Por logo, que quere ela que lle digamos? Que recurso nos queda logo que facer? Pois o recurso que estamos facendo, manifestacións, bloqueos. Un compañeiro, sí, foi polo lado de Ourense, concretamente no Carballiño, tuvose que quedar a dormir ali, que non o deixaron circular. Deixaronlle descargar o produto na estación, pero non mover o camión despois. Os piquetes en Galicia non foron especialmente duros. Houve algúns conflitos, que os hai sempre, houve pinchazos, houve algúns cristales rotos. Máis que nada, eu creo que na nosa comunidade en esta ocasión non fixo falta que houbera unha gran presión dos piquetes por unha razón sencilla, é que a xente xa de antemán tiña unha decisión moi clara, dice: se hai paro, eu non vou a sair a carretera a arriesgarme. Se hai un transportista que sea condenado por un acto dese, evidentemente ese transportista non pode pertenecer a esta organización, porque nosotros somos unha organización legal, pacífica e democrática, e nosos medios de actuación pasa por esas coordenadas. Ahora ben, nosotros non nos podemos facer cargo, ni nos facemos cargo das accións a clásica coletilla elementos incontrolados. Bueno, pois sí, son elementos incontrolados. Protección, se solicita, sí. Se solicita a Gobierno Civil, se salen en convoi, ou sea, fan varios camións para unha zona, entonces sí, se vai un solo non. E que no día de mañá ratificarán ese compromiso alcanzado xa mañá de ser sensibles co sector agrario do punto de vista de permitir 4 cousas fundamentales. Primeiro, a recollida de cadáveres por o problema medioambiental que pode ocasionar. En segundo lugar, a recollida do leite, primeiro como produto terceiro, pero ademais polo problema medioambiental que podría ocasionar tamén unha tirada masiva deste produto. En terceiro lugar, o suministro de penso ás explotacións. E en cuarto lugar, crear unha comisión que avaliara a necesidade de abastecer de cartón, por tanto, para poder envasar leite ás industrias. A partir deste momento, cando xa tes que estar alimentando o gando, pasando o teu traballo e xa tirando leite diariamente, estás perdendo xa estás perdendo o que non tes. Entón, a situación é delicada, complicada, e o sector ahora mismo, pois, bueno, é outro problema máis que temos, non? Que chegaba a un punto que nos desbordábamos porque era un montón de coches a surtir e tampouco decías ti, a ver, pois levan un depósito cheo, non? Viñan enchíanche, levaban 3 euros, 16 euros, unha cousa que era unha cousa alarmista. A xente, non sei se foi polos medios de comunicación ou porque foi, que a xente asustouse. Sí que se perde diñeiro, perdese diñeiro nas nosas explotacións, e o que tamén si pedimos é que tanto as autoridades, os políticos e a xente que ten responsabilidade neste aspecto que intenten mediar e solucionar o problema, porque para nós é gravísimo tamén, non? Eu simplemente pedirlle aos transportistas que a solución última deste problema vai estar en nós mesmos. Non hai goberno que arregle algo que nos temos que facer por nosa man, que é cobrar os precios que temos que cobrar para poder traballar. E se un kilómetro estamos convencidos de que vale 1,20 €, ten que valer 1,20 €. Todas as portas están abertas. Na situación actual, todas as portas están abertas. E é máis, nosotros pedimos a todos os colectivos sociais e profesionais que se unan a reivindicacións dos transportistas, que se unan, que se levanten e que exijan que se cumplan as leis. E que teñan claro unha cousa, que as mercancías han de ter que levar e os camións témolos nós e terán que ser con nosos camións. Ese é o noso mensaxe.